Día e noite, noite e día. Auga con auga marchando. Milagre da natureza. Canción polo río abaixo. Olmos, freixos, ameneiros. E salgueiros e carballos. Escoltan este fermoso regueiro multiplicado. Meu querido río Ulla, a túa beira estou sentado, vivindo o teu esplendor e da túa vista gozando. Ai río da miña infancia, batuxei nos teus relanzos, puxenlle sedela as troitas, collín anguías e escalos. Foise o tempo tras do tempo, e aqueles xogos pasaron. Todo pasou o río amigo, sobre a carreira dos anos. E aínda que fun polo mundo, tívente sempre ao meu lado. Agora a que estou contigo, para sempre, río amado.